O acoso e maltrato é o símbolo da dor, pois un neno, unha nena vai á escola con temor. Non se pode consentir, temos que solucionalo. Isto é un problema gordo, nós deberemos paralo. Temos que solucionalo, con eles dialogaremos, nós sempre contra o acoso, mediadores seremos. Empezan sendo palabras, despois sempre vai a máis, ata que acaban pegando peor que os animais. Tamén formaremos un equipo, sempre faremos o ben. E se descubrides algo, camaradas, non caledes, podedes salvar as vidas destes pobres inocentes. Todos temos que axudar, que non quede no papel, para saber o que sente, ponte ti na súa pel. Se isto che pasa a ti, non esquezas de contalo, xuntos e xuntas podemos axudarte a superar. Se miras e non fas nada, tamén ti esa culpable, tes que correr a decirlo a un adulto responsable. Maltratar un semellante nunca deberás facer, nunca lle deas as costas, axudar un deber. A igualdade é o mellor, defender, non atacar, ter empatía raudais e non de público estar. Eu tamén quero dicir que igualdade xa non hai, e que cos estereotipos dunha vez hai que acabar. Ser racistas, sexas pobres, sexas ricos, non tes teas nestas listas. As mulleres e os homes e as mulleres teñen os mesmos dereitos, tamén os mesmos deberes. Coa cosa acabaremos cooperando de verdade e xuntos conseguiremos un mundo de igualdade. Temos que ir rematando e queremos aclarar que todos, que esas nenos e esas nenas na tua casa de axudar. Vale.